Empezamos. Bueno, bos días, rematado o Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlle conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. Varios temas relacionados co agro, co medio rural. O primeiro, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, ten que ver coas axudas que a Xunta de Galicia vai destinar para previr e paliar os danos causados pola fauna silvestre en explotacións agrícolas e gandeiras, concretamente lobos, sabaríns e osos. Son preto de 6 millóns que supoñen incrementar as achegas que xa se estaban producindo en anos anteriores, incrementarlas nun 22%. Hai tres grupos de axudas. O primeiro, 3 millóns de euros para compensar o sector primario, como decía, por ataques de lobos, sabarís e osos, ataques directos, os danos que causan estes ataques. 2,5 millóns serían axudas para instalar medidas de prevención, precisamente para evitar ou reducir cando menos estes ataques, e, finalmente, 320.000 euros que irían a apoiar os encargados de protexer e conservar os terreos cineséticos ou as áreas de pesca fluvial, para facer labores de roza, fertilización ou vixiar zonas de tramos de pesca. En total, farían estes 6 millóns de euros os que me refería. Máis detalles das axudas. No caso dos lobos, 3 millóns de euros en total, entre danos e prevención. 900.000 irían a indemnizar os gandeiros que perden gando por estes ataques. Supón esta cantidade o dobre que no ano 2023 e supón tamén aumentar un 10%, supón aumentar o doble porque aumentaron moitos ataques e supón aumentar un 10% a cuantía que recibirá o gandeiro por animal afectado, que sería 42 euros por exemplar de ganado vino cabrún, ata casi 2.860 por unha vaca de raza autóctona. E, despois, 2 millóns de euros en medidas de prevención dos ataques do lobo. Serían para balados eléctricos, cans protectores, contratar a pastores que coiden do gando, todas as medidas de prevención. No caso dos sabarís, en total 2,4 millóns de euros. Aquí a cuantía máis importante, 2 millóns, é para indemnizar os danos causados polos sabarís nos terreos de cultivo e 450.000 para medidas de prevención, mercar pastores eléctricos que protexan fronte aos ataques dos sabarís. E, por último, para os osos, 130.000 euros, serían 120.000 para indemnizar polos destrozos que causan, sobre todo nas colmeas, e 10.000 para mercar material preventivo. En total, unha cantidade moi importante, e aproveito para volver a remarcar a postura xa coñecida da Xunta de Galicia respecto ao desacordo que sobre a situación de protección do lobo e a prohibición de facer ningún tipo de batida ante o aumento tan exponencial que se está dando dos ataques de lobos á cabaña gandeira galega e o peligro que todo isto supón e a concentración de manadas que se está producindo en Galicia. Seguinte acordo, perdón. Tamén ten que ver co medio rural. Hoxe acordamos destinar 12 millóns de euros a manter e reforzar os programas de sanidade e produción animal que están en marcha en Galicia. Queremos seguir destinando cantidades importantes a estas finalidades, primeiro porque isto confirma o bo estado en xeral das explotacións galegas e que, como consecuencia, a comercialización dos animais en sí ou dos produtos destes animais faise coas máximas garantías higiénicas e de calidade. O desglose destes 12 millóns de euros. 9,5 irían destinados a un desenvolvemento de plans de vixiancia e erradicación de enfermedades e a medidas para limpiar e desinfectar as explotacións gandeiras. Por exemplo, a campañas de vigilancia, traslado de atención dos animais por parte de veterinarios oficiais, gastos da Oficina Agraria Móvil, e estas medidas son fundamentais para evitar a propagación de enfermidades ou actuar no caso de brotes. E vímono recentemente no caso da lingua azul, por exemplo. 9,5 millóns serían para esta finalidade. E despois 2,2 millóns de euros a unha nova edición das axudas para as agrupacións de defensa sanitaria gandeiras. Seguimos no medio rural, un acordo que ten que ver coa axilidade da Xunta de Galicia agora de facerlle chegar aos destinatarios as axudas da PAC, da Política Agraria Común. Cada ano estas axudas benefician en Galicia a uns 23.000
agricultores e gandeiros, que en total reciben con cargo a PAC 215 millóns de euros, e destes 215 millóns de euros, 160 son de axudas directas, que son as que necesitan que cheguen con máis axilidade. Recordará, foi un acordo de Consello, xa adiantou a Xunta un mes o pago da primeira parte das axudas directas da PAC, 43 millóns, xa están pagados no mes de outubro, e hoxe dimos o visto prace a pagar esta mesma semana o 90% das axudas directas da PAC que quedaban por aboar, 99,3 millóns de euros. E tamén ingresaremos inmediatamente 17,3 millóns de euros correspondentes ás axudas destinadas a zonas con limitacións naturais, que tamén reciben axudas da PAC. Deste xeito, a Xunta terá ingresados a máis de 160 millóns da campaña de PAC deste ano. Por lo tanto, demostramos unha axilidade moi importante agora de recibir estas axudas directas que son as máis importantes, as que teñen que recibir os gandeiros, despois quedarían ao redor de 55 millóns que hai prazo para pagalo ata xuño de 2025 e se irán pagando nos vindeiros meses. Pero as axudas directas están pagadas, creo que con unha notable axilidade. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente. Seguimos en acordos relacionados con animais, neste caso animais domésticos. Hoxe acordamos destinar 1,7 millóns de euros a un paquete de medidas para garantir o coidado e benestar dos animais domésticos. 1,3 millóns de euros, que supón triplicar as achegas que se estaban recibindo hasta ahora, irán destinadas a apoiar aos concellos e protectoras que acollan e atendan a mascotas abandonadas, é dicir, a concellos que teñan instalacións que sexan titularidade municipal ou ben directamente a protectoras que se dediquen a acoller e atender as mascotas abandonadas, pois para axudar nos gastos de esterilización, identificación con microchip ou alimentación. E tamén, no caso das protectoras, para mercar vehículos para o transporte dos animais. E despois habería 40.000 euros para seguir promovendo a adopción de cans e gatos entre a cidadanía, é dicir, darlle a cada cidadán que decida adoptar un can ou gato 150 euros para axudarlles neses primeiros gastos que teñen que facer veterinarios normalmente cando deciden adoptar unha mascota. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Facenda, hoxe aprobamos un novo acordo marco para actualizar o software e renovar as licencias necesarias na Administración Autonómica. A día de hoxe, máis do 75%, o 77% das postos de traballo da Administración galega utilizan software libre, é dicir, software que non necesita licencia. Non obstante, hai unha porcentaxe que non chega, xa digo, unha cuarta parte que sigue necesitando software sometido a licencia. Hai moitos casos, quizá o máis significativo xa no eido da Xustiza, onde a necesaria compatibilidade coas plataformas nacionais do Ministerio impiden estar, na maioría dos casos, este software libre. Hai outros casos, este sería a fonte principal, pero, en definitiva, 77% xa é software non suxeito a licencia e para este 23% os acordamos este acordo marco que ten unha cantidad global de 18,8 millóns de euros e que se iría utilizando hasta ese máximo según se vayan necesitando licencias de software. Cambio de consellería, proposta da Consellería de Política Social e dentro da rede que impulsa esta Consellería de Casas do Maior xa hai 123 espalladas por todo o territorio e nas vindeiras semanas vanse incorporar 20 centros máis. O que facemos é aprobar destinar 780.000 euros á continuidade de 21 casas que se puxeronse en funcionamento no ano 2023, que serían 9 en Ourense, 8 en Coruña, 3 en Pontevedra e unha en Lugo. Acollen a máis de 100 persoas maiores que reciben unha atención individualizada, son as que se puxeron en marcha, como digo, no ano 2023. O acordo destes 780.000 euros se refere ao pago das axudas para o seu funcionamento da Xunta de Galicia, pero en total, xa digo, son 123 en toda Galicia e no ano que ven queremos poñer en marcha 20 casas do Maior máis. A proposta da Consellería de Vivenda e Planificación e Infraestructuras cambia de acordo, se autorizamos destinar 1,2 millóns de euros para a construción da primeira fase das obras de humanización da Estrada Autonómica PO 308, que é a que o seu paso polo Concello de Pollo sería dende a final da Ponte da Barca, onde se inicia o Concello de Pollo,
ata unha longitude de aproximadamente 480 metros. Unha zona moi transitada, recibe 17.000 vehículos ao día. As actuacións serían de humanización, renovación do firme das beiras rúas, ampliación das beiras rúas, zonas de carga e descarga, áreas asardinadas e prazas de aparcadoiro para persoas con mobilidade reducida. É unha zona moi transitada, necesita unha humanización, pasa moitos coches, moitas persoas tamén, e aportaríamos estes 1,2 millóns de euros, que son o 70% do montante global do coste de obra. Outro 30% sería aportado polo Concello de Pollo. Sigo na mesma consellería, un acordo para seguir avanzando no desenvolvemento da zona onde se situaba a antigua ETEA, no barrio Vigués de Teis. É un lugar multidisciplinar, no senso de que hai varios centros que van ser destinadas a diferentes finalidades, investigación, universitarios, zonas deportivas, e hoxe o acordo que tomou a Xunta de Galicia refírese a un dos sectores, o PS6, o que acordamos foi a contratación das obras de urbanización por un importe de 4,8 millóns de euros. Esta zona, o PS6, é na zona que se vai construir unha nova residencia de maiores, financiada pola Fundación Amancio Ortega. As obras teñen un prazo previsto de execución de 15 meses e incluirán a urbanización da vía principal, corredores verdes e a creación de aparcadoiros. Son 21.000 metros cuadrados e a idea é coordinalo con acordos que agardo que se frutifiquen co Concello de Vigo para urbanizar outras áreas que corresponden tamén en convenio coa Zona Franca e, en definitiva, que poda arrancarse a todos os plans que están previstos para esta amplia zona no barrio Vigués de Teis. O sea, avanzamos coa urbanización da área PS6, unha das que é titularidade da Xunta de Galicia, por 4,8 millóns de euros. E o último acordo da Consellería de Vivenda ten que ver coas acordos que recurrentemente traemos ao Consello da Xunta de Galicia para cumprir ese objetivo de doblar o parque público de vivendas durante esta legislatura. Hoxe aprobamos licitar as obras para construir 24 vivendas de promoción pública no barrio Ferrolán de Bertón. Saben que sobre esta zona foron chegando ao Consello da Xunta de Galicia diferentes acordos sobre urbanización, contratación de proxectos de execución, pois o que se trae hoxe xa é a contratación da construción xa de 24 vivendas por 6,6 millóns de euros. En total, a previsión é facer nesta legislatura construir no barrio Ferrolán de Bertón 363 novas vivendas promovidas pola Xunta de Galicia, das que estas 26 formarían parte. Cambio de consellería, Consellería de Emprego. Hoxe autorizamos poñer en marcha unha nova edición, a segunda, visto o éxito da primeira, o programa Hubs de Activación da Empregabilidade. En que consisten? Pois en van afectar a 120 persoas de colectivos prioritarios, é dicir, os de máis difícil empregabilidade, e facerlles un asesoramento personalizado para buscar traballo no mundo digital, manexo dos principais portais de traballo, claves para ir a unha entrevista de traballo, formación en competencias digitais, todo o que é necesario para que estas persoas teñan máis fácil superar o proceso de selección para un posto de traballo. Son 103.000 euros, aumenta un pouco a cantidade do ano pasado para chegar a 40 persoas máis. O ano pasado eran 80, este ano serán 120. Xa digo que se dirixe ás persoas que máis dificultades teñen para atopar un traballo, parados de longa duración, cidadáns con baixa cualificación, inmigrantes, vítimas de violencia de xénero, persoas con discapacidade, e unha formación en dúas fases, que xa digo a segunda edición, e a primeira, pois, acreditou a súa efectividade constatando os empregos que encontraron a maioría das persoas que se someteron a este primeiro plan. Cambiando de Consellería de Economía, hoxe demoslle o visto e prace a destinar 3 millóns de euros a posta en marcha dun novo programa, dun novo plan de formación e capacitación que facemos en coordinación coa Escola de Organización Industrial. En que consiste? Pois formar e capacitar a directivos galegos co objetivo de mellorar a competitividade das súas empresas. Dirixido principalmente, non só, pero principalmente a PEMES, que terían moi difícil dar esta formación aos seus directivos se non fora con estas axudas. Pois van a supoñer itinerarios flexibles que van combinar talleres con sesións grupais, mentores individuais, organización de cursos específicos, novas competencias en materia de digitalización, economía circular, diseño industrial,
un programa empresarial do que se coñece como Interim Management, que supón en momentos de crisis puntuais das empresas dispoñer dun servicio de xestión externa que se faga a cargo da xestión desa crisis en momentos puntuais e, en definitiva, seguir dándolle formación a directivos ou proporcionarlle por primeira vez formación a directivos, sobre todo de PEMEs galegas, para, como decía ao principio, mellorar a competitividade das empresas nas que traballan. Tamén a proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos unha nova declaración de proxecto industrial estratégico. Con este serían 11. Afecta, neste caso, a planta de produción de carbón vegetal que a empresa SEAL vai instalar en Dumbría. O que se trata é de reemplazar as 15.000 toneladas anuais de carbón mineral que ahora mismo está utilizando como fonte de enerxía na fábrica de ferrosilicio por carbón vegetal creado a partir da madeira. Isto require unha instalación industrial que é unha inversión de 21,6 millóns de euros. A previsión inicial a construción a principios do ano que ven para que a nova planta este en marcha no ano 2026. Esta declaración de proxecto industrial estratégico, como saben, vai supoñer, entre outras cousas, simplificar os trámites e os plazos para que esta planta poida empezar a funcionar durante o ano 2026. Cambio de acordo, a proposta da Consello de Medio Ambiente e dentro do plan de inversión global que xa foi traído a Consello de 35 millóns de euros en diferentes medidas para o longo de 2025 previr asolagamentos na conca Galicia-Costa. Recordarán, eu a Consello foi explicado aquí, que unha das patas deste plan era impulsar as chamadas zonas de inundación controladas, é dicir, espazos que se habilitan, espazos que teñen capacidade para albergar gran cantidad de auga nun momento dado e que, polo tanto, permitan amortecer ou disminuir os efectos de desbordamento de ríos en zonas especialmente habitadas, zonas urbanas. Polo tanto, empezamos a desenvolver este plan e hoxe aprobamos destinar 2 millóns de euros para impulsar a habilitación das primeiras zonas de inundación controlada de Galicia. Vais a actuar en 7 ríos para proteger a poboación de 7 localidades, 6 na provincia de Pontevedra e unha na Coruña. Serían Pontevedra, Vigo e Vilagarcía, Bueu, Bayona, Cuntis e Ponteceso. Dentro dos 35 millóns, o plan para as zonas de inundación controladas é o máis importante, ten 21 millóns de euros e este acordo de 2 millóns de euros que traemos agora sería o principio, virán máis nas sucesivas semanas para que durante o ano 2025 se poidan ir executando estas obras. Agardamos, en moitos casos, en colaboración coas diputacións. Tres últimos acordos, a proposta da Consellería de Sanidade. O primeiro ten que ver cos centros, co plan ou estrategia, máis ben, de saúde comunitaria que se están promovendo en varios centros, na maioría dos centros de atención primaria de Galicia. É un plan que xa está en marcha. A día de hoxe se realizaron casi 100.000 actividades grupais ao abeiro desta estrategia de saúde comunitaria. Unha estrategia que ten un horizonte temporal de 4 anos, 2023-2027, por eso digo, empezou hai algo máis dun ano e xa foron máis de 100.000 as actividades realizadas, e o que persigue promover hábitos saludables na poboación, tendo en conta o contexto social dos pacientes. Pois, por exemplo, accións dirixidas a colectivos con características ou necesidades comúns, persoas maiores, pacientes con a mesma patoloxía, embarazadas. O que se pretende é fomentar con carácter grupal a actividade física, fomentar hábitos de boa alimentación, previr caída nas persoas maiores ou mellorar a saúde mental. Pois ben, o que vimos, porque isto se tratou dun informe que someteu a Consellería de Sanidade a coñecemento do Consello, é que no que levamos de ano houve máis de 58.000 accións deste tipo dentro desta estrategia, o que supón un 50% máis de accións que no ano 2023 e case o dobre que no ano 2022, onde se facían, ainda non está en marcha a estrategia, empezou no 23, pero xa se facían accións illadas. Esas son máis, de acordo cos datos do informe, máis de 1.400 os profesionais sanitarios que están participando nesta estrategia de saúde comunitaria. Decía que había 3 acordos. O segundo ten que ver coa posta en marcha durante o ano 2025 do novo Montecelo, a ampliación e construción deste novo centro sanitario. Vai ser o primeiro en Galicia co 100% dos quirófanos digitais, vai incorporar novos servicios, radioterapia, por exemplo, que
evitará moitos desplazamentos que actualmente se producen de pacientes de Pontevedra hacia Vigo e dentro do plan xeral 170 millóns de euros para a construcción e equipamento, o equipamento ocupa 30 millóns de euros, a primeira fase do equipamento do novo Montecelo. E dentro destes 30 millóns de euros, o que acordamos hoxe foi destinar 5 millóns de euros para comprar 66 ecógrafos dirixidos aos diferentes servizos do novo Montecelo en Pontevedra, xinecoloxía, uroloxía, cardioloxía, urxencias ou reumatoloxía. Por lo tanto, seguimos dando pasos para que o novo Montecelo poida recibir os primeiros pacientes antes de que remate o ano 2025. E último acordo, que explicará máis polo miúdo o Consello de Sanidade, ten que ver coa situación actual na que nos atopamos, onde o Goberno Central, como todo o mundo coñece, está estudando a posible eliminación do réximen actualmente vixente de Muface respecto dos mutualistas que están ahora mismo sometidos a este réximen de asistencia sanitaria. En Galicia son 58.000 que actualmente reciben servicios a través de Muface. Como é lóxico entender, a incorporación de casi 60.000 novos pacientes vai implicar unha repercusión, un impacto, un aumento de actividade e, polo tanto, unha necesidade de incrementar recursos e persoal. Será precisa a contratación de decenas de novos sanitarios, médicos de familia, con todas as dificultades que vostedes coñecen de sobra para poder dispoñer destes facultativos. Por tanto, o Consello que fixo foi avaliar un informe que o explicará máis detenidamente o Consello de Sanidade sobre o impacto que tería a integración dos pacientes de Muface nos Sergas. Implicaría, por darles algún dato máis que ahora debullará, 170 millóns de euros de investimento extra e incremento dos tempos de espera tanto para operarse como para ser atendidos por un especialista. Por lo tanto, volvemos a parte das dificultades porque estes pacientes non disponen da historia clínica electrónica, que sí que teñen os que estamos nos Sergas a través do sistema Janus. E, bueno, pues todo isto o que demanda, lóxicamente, é información, planificación e coordinación co Ministerio de Sanidade que a día de hoxe non se está dando. O día 13, como saben, hai unha conferencia de presidentes en Santander. Un dos temas é sanidade, supoño e agardo que o Goberno, polo menos ese día, nos dé algún tipo de información que a día de hoxe brila pola súa ausencia. Pero, para explicarlo un pouco máis, deixo o Consello. Bueno, bo día. Como ven de referir o presidente, na Consellería de Sanidade, especificamente a Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria, analizamos o impacto que podía supoñer para o Servicio Galego de Saúde o trasvase ao noso sistema sanitario público dos pacientes asegurados en Muface. El feito que levounos a elaborar o documento e que hoxe elevamos ao Consello de Xunta é a falta de información, a falta de transparencia do Goberno de España sobre os plans que ten para Muface e sobre as alternativas que baralla. Como todos sabedes, nas últimas semanas asistimos a un debate ideolóxico entre dos ministerios do Goberno de España, un debate ideolóxico que nos ten perplexos por a irresponsabilidade e por a frivolidade. Por tanto, realizamos este análisis por responsabilidade e prudencia. Responsabilidade porque temos o encargo de xestionar a asistencia sanitaria dos galegos e o noso deber é prever as necesidades e planificar os recursos que temos para garantir a mellor asistencia sanitaria. E por prudencia porque temos que anticiparnos e estar preparados ante esta posible eventualidade. O certo é que esta falta de claridade do Goberno de España ao respecto do futuro de Muface será inquedanza nos propios mutualistas, que non saben a que terse, ou se bloquearon os correos electrónicos da Consellería de Sanidade con múltiples cartas de usuarios de Muface, pero tamén inquedanza nas comunidades autónomas e nos pacientes da sanidade pública, porque a incorporación destes asegurados impactaría de modo significativo no noso sistema sanitario e na asistencia que ofrecemos a toda a poboación galega. Neste contexto, debemos estar preparados en nosa obriga, saber exactamente como podría afectar a prestación sanitaria que lle ofrecemos aos galegos a incorporación ás sergas de 58.000 asegurados de Muface, exactamente 58.328 tras la depuración de diferentes bases de datos.
O informe está estruturado en varias partes, un análisis poboacional, como son esas persoas, grupo de idade, distribución por área sanitaria, impacto na atención primaria, impacto na atención hospitalaria, impacto tamén en termos de costo económico, impacto sobre a prescripción farmacéutica e, sobre todo, o que máis nos preocupa, que significaría esta integración dos asegurados de Muface nos Sergas en termos de incremento de listas de espera en cirurxías e consultas externas, tendo en conta o entorno en que vivimos, que é un déficit de profesionais sanitarios, ¿no? Lo cual agravaría, sin duda, este problema, ¿no? En relación ao análisis poboacional, decir que a media idade de 56,8 anos, en números absolutos, o maior número de asegurados estarían en Coruña, con máis de cerca de 14.000, os menos en Ferrol, con 3.267, pero hai un dato significativo, que es 10.250 asegurados teñen máis de 75 anos, o que supón maiores necesidades asistenciais, maior prescripción farmacéutica. Incorporar eses mutualistas no sistema sanitario público implicaría un incremento entre un 2 e un 3% sobre a actividade asistencial actual. En relación ao impacto en atención primaria, un incremento dun 2,2% na actividade, consultas de medicina de familia, consultas de enfermería e dun 0,65% en consultas de pediatría. Serían aproximadamente 540.000 consultas máis, 2.221.700 de enfermería, 307.250 de médico de familia e 10.700 consultas máis en pediatría. Gasto anual en atención primaria aumentaría en 49,6 millóns de euros. En relación á atención hospitalaria, supondría realizar 5.756 intervenciones cirúrxicas máis o ano, con un incremento da actividade dos quirófanos do 2,7%, aumentar un 2,1% as consultas externas, 6.350 ingresos hospitalarios máis, 93.000 probas diagnósticas máis, 23.400 urgencias máis, e un aumento do gasto anual en atención hospitalaria de 67,9 millóns de euros. En canto á atención farmacéutica, superaríamos o 1.000.000 de receitas de calle máis a cada ano. O gasto anual en recetas destes novos pacientes acadaría máis de 35 millóns de euros, ao que hai que engadir os 16,7 millóns de incremento en farmacia hospitalaria. En total, 51,8 millóns de euros máis en gasto farmacéutico. Sumando todos estes aspectos, estimamos que a integración no sistema sanitario público galego dos 58.328 pacientes de Muface suporía un impacto en termos económicos de preto de 170 millóns de euros a ano. A pesar de que é unha cifra importante, isto non é o que máis nos preocupa, non? O que máis nos preocupa son, por unha banda, que cando falamos de mutualistas, non estamos falando dun número, estamos falando de persoas que ten unha historia clínica determinada, con uns antecedentes, con un consumo determinado de fármacos, con unha historia de intervenciones cirúrxicas, con moitas cousas, alerxias, etc. Por outro lado, é un problema que o sistema sanitario privado non ten unha historia clínica electrónica como ten o sistema sanitario público de Galicia. Existe, por tanto, un alto, elevadísimo risco de romper a continuidade asistencial destes pacientes, con presuicios que isto suporía para a súa saúde. Sería necesario, como mínimo, según a opinión da Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria, contar e incorporar a nosa historia clínica electrónica os últimos 5 anos de historia destes pacientes. Outro aspecto que nos preocupa moito é como impactaría a incorporación dos asegurados no tempo de acceso no sistema sanitario público galego a unha consulta de especialista ou a unha cirurxía. Analizando este aspecto, ese suposto levaríamos a que se produciría un aumento de 11,4 días na espera cirúrxica e unha suba de 4,3 días para o acceso a unha consulta co especialista. Isto cando falamos da posible incorporación de todos estes mutualistas ás Sergas. Estamos falando sempre de persoas, non de números. O cambio na asistencia desas persoas impacta tanto na súa saúde como na saúde dos pacientes tratados polos Sergas. En ningún suposto, esta posible incorporación se debería de facer dunha maneira abrupta. Tería que ser moi progresiva, escalonada, ano a ano, con priorizaciones, para non romper esa continuidade asistencial destes asegurados, ni tampouco, ao mesmo tempo, colapsar nosos servicios sanitarios públicos. Por lo tanto, frente á atrapallada, a la desfeita, máxima seriedade, rigor e responsabilidade.
Por a miña parte, nada máis, se tedes alguna pregunta, pois encantado de contestala. Si sea a resposta, claro. Bos días. Quería preguntarlle, os pacientes de Muface, non sei se hai parte das operacións, inda que estean incluídos en Muface, que se fan dentro do Sergas. Non sei se esa componente se tivo en conta a hora de Sí, se tuvo en conta. análisis. Es unha aproximación. Esta é unha especie de estimaciones que hemos feito utilizando os datos que temos. Nada máis? Boas, conselleiro. Estánse agora aprobando os orzamentos. O orzamento tense a previsión desta posibilidade de gasto extra e da necesidade de contratar máis o orzamento non ten, en sentido estricto, esa disposición porque non é un evento inesperado. De maneira que, de entrada, non ten esa financiación. Está claro que se produce o trasvase, pues ten que ter acompañado dunha inversión de dineiro para cubrir todas as necesidades que vai xerar nos sistemas públicos de saúde. Pois nada, moitas grazas. Os lembro unha vez máis a vacunación. Como creo que non vou volver a esta sala hasta o próximo ano, feliz Nadal e que teñades un fantástico ano 2025. Bos días, presidente. Falaba vostede hai un anaco desa conferencia de presidentes que esperan tratar este asunto. Eu quería preguntarlle, con vista a esa cita, con que vontade acode vostede e que atitude espera do Goberno Central visto o clima de crispación que hai a nivel nacional. Gracias. Sí, bueno, a mí me gustaría que a conferencia de presidentes tivera máis utilidade que a rolda de reunións co presidente do Goberno que tivemos, a maioría, dos presidentes autonómicos recentemente, que a verdade o presidente só dixen, escoitou moi boas palabras, pero resultados prácticamente ningún, por tanto espero que isto sexa útil. Eu estou desexando decir que hai acordos beneficiosos para Galicia de colaboración co Goberno Central, por tanto espero que o interese a boa vontade coa que, dende logo, eu sexa correspondida da mesma maneira polo presidente do Goberno. O formato non se presta moito, é certo, somos moitos presidentes e presidentas, a duración está bastante acotada, pero se de verdade hai vontade de chegar a acordos, creo que os plantexamentos están ben claros e espero que así sexa. Ao final, a clave vai ser se o presidente do Goberno, Pedro Sánchez, está pensando solo nunha comunidade autónoma ou está pensando en todas. Se está pensando en todas, será máis fácil, será posible chegar a acordos. Se só está pensando nunha, a que lle interesa, a que lle ten hipotecado en moitísimas cousas, a que xa está facendo reclamacións, polo menos partidos que sustentan a ese goberno, reclamacións por fora da conferencia de presidentes, se só se vai satisfacer a esa, será moi difícil que Galicia salga satisfeita. Agardo que sexa a primeira situación. Boa tarde. Dúas cuestións sobre dous temas diferentes. A primeira é como xustifica esa devolución de 22 millóns de euros que estaban destinados á creación de prazas de educación infantil. Temos que entender que é unha forma de manifestar a postura ideolóxica da Xunta e que o seu modelo preferido é basearse na privada e non ir a un modelo que sexa netamente público. E, por outra banda, a que se debe que o 90% dos contratos da Xunta con Eulen fosen contratos menores, é dicir, que non hai un concurso e son a dedo. Gracias. Sí, mire, a postura ideolóxica da Xunta de Galicia respecto á educación infantil é gratuidade universal para todas as familias, cousa que non se está facendo en ninguna outra comunidade autónoma de España. Por lo tanto, nós o que pedíamos era que estes fondos non viñeran condicionados polo Goberno Central pensando en comunidades autónomas que non teñen esta situación e teñen unha taxa de escolarización da poboación infantil moi inferior a que ten Galicia. Por lo tanto, están pensadas para elevar esa taxa
cosa que en Galicia non é necesaria, polo menos non é prioritario a día de hoxe. O que queríamos era que eses cartos se liberan para ampliar todavía máis esa gratuidade universal. Non foi así e, polo tanto, non resultaban para Galicia axeitados a utilización que se nos propoñía. Outras moitas que propoñíamos nós sí que houberan tido moita utilidade e houberan sido proveitosos para os pais e nais que teñen fillos nas garderías galegas, tanto públicas como privadas, pero non foi posible e, polo tanto, cedémoslo para outras comunidades que non teñan esa gratuidade que podan aproveitalo se que son capaces. Respecto da segunda pregunta, mire, este é un tema que xa foi debatido estes días, está sendo debatido na Comisión de Investigación, foron dadas todas as explicacións, e o único que podo dicir é que todas as contratacións da Xunta de Galicia, todas, baixo todas as modalidades de contratación e para todos os contratistas, foron feitas seguindo estritamente os procedementos legais. Decía eu na comisión que aquí casos como Coldos ou Aldamas aquí en Galicia non os van topar. Volvendo sobre a conferencia de presidentes, eu quería saber cal sería para Galicia o acordo prioritario co que lle gustaría estar aquí a semana que ven. Non, é que creo que todos son importantes. Priorizar no... Al final, houbo que priorizar os temas que creamos máis importantes, 4, como saben, un que propoñía o Goberno, que é moi importante, vivenda, e outros 3, financiación, sanidade e inmigración, que propoñamos ás comunidades autónomas. Por lo tanto, me gustaría intentar chegar a acordos básicos, polo menos, para despois seguir desenvolvendos, pero acordos básicos nos que todos esteamos de acordo, polo menos na maioría nos 4 asuntos. E creo que é perfectamente posible, non creo que haxa por que conformarse cun solo acordo. Me gustaría que podéramos seguir desenvolvendo a nosa política de vivenda, duplicar o parque público, promover a colaboración público-privada para poñer 25.000 vivendas a disposición nos próximos anos. Me gustaría que as decisións que ten que tomar o Ministerio sobre sanidade, médicos MIR, urxencias, o que acabamos de facer, futuro dos mutualistas que están en Mufaza agora mesmo, todo eso tamén, houber acordo sobre eso. Me gustaría que houbera coordinación sobre o tema da migración. Queremos, acollemos con brazos abertos aos migrantes, pero queremos unha migración ordenada, pensando tamén nas persoas que chegan aquí, que poidan ter un futuro, e non a política caótica que estamos vendo agora mesmo de distribución por todo o territorio nacional sen ningún criterio, dende logo, de financiamento. Abondaría cun compromiso explícito do presidente do Goberno, de Pedro Sánchez, dicindo que todo o que ten que ver con financiamento vaise tratar de xeito multilateral, en ningún caso vai haber cupos nin acordos bilaterais. Con eso, en ese aspecto, na conferencia de presidentes, sería máis que suficiente. Bo día, presidente. Hoxe coñecíamos que Galicia non será considerada a sexta zona azul a nivel mundial por ter unha longevidade excepcional. Por un lado, non sei como recibe a Xunta esta noticia, e por outro, o encargado do estudo dixo ter recibido presións políticas por parte tanto da Xunta como da Deputación de Ourense para recibir este distintivo. Bueno, non sei que ten a Xunta que dicir a este respecto. Grazas. Sí, realmente estamos sorprendidos. Primeiro porque non... por os datos que tiñamos, este era un proceso que non estaba pechado. Parece ser que o promotor deste día decidiu pechalo, e respecto ás presións políticas, me parece que decía, bueno, eu nin teño gusto nin de coñecelo, por lo tanto, en fin, non sei onde lle viñeron esas presións políticas por parte da Xunta de Galicia, e lle podo asegurar que por parte tamén dos responsables ou responsable de política social, en ningún caso se produciron esas presións, por lo tanto, as desminto completamente e lamento estas declaracións que creo que non están bastante fora de lugar. Sí, presidente. Ana Pontón xa anunciou que o Bloque vai presentar un recurso de amparo ante o Tribunal Constitucional polo tema da comisión de investigación. Cree que se vulneraron dereitos dos deputados por parte do PP, do seu partido. Que ten que decir a este recurso? Pois que é a constatación de que a comisión de investigación non está indo como lle tería gustado ao Bloque, probablemente non está indo como lle tería gustado a Pedro Sánchez. Teño clarísimo que aquí hai unha conexión e que a decisión do Bloque de promover esta comisión ten moito que ver, xa o teño dito noutras ocasións, con algunha devolución de algún favor, de alguna maneira, que probablemente lle deberan o Partido Socialista vistas a campaña, e ao final esta repercusión nacional que se lle quiso dar, esta comisión de difamación, ao final, pois, simplemente con contar a verdade na comisión, todos os que están pasando, pois se desinfla e non se cumplen eses obxectivos, e agora supoño que por intentar darlle vida ou facer unha
segunda intentona, pois toman esta decisión. Teño clarísimo que esa é a razón e a partir de aí pois, pouco máis podo decir, non me podo pronunciar respecto do que poida decir, non sei os argumentos nin o resultado desa acción legal, pero desde logo as causas que motivan as teño clarísimo. O fracaso dos obxectivos que se marcaron xa abandonan, xa se aburriron, xa non lle sirve para o que querían e agora van facer este segundo intento, esta segunda fase. Moi ben, moitas gracias.